alternativa posible. Nin tan sequera fomos merecedores dunha campaña de información en tempo e forma dende fai máis de 7 anos. O ministro sei que non nos coñece e decide, sin ningún pudor, aquí te pillo e aquí te atraco. E non vimos falar do dano moral que supón para milleiros de migrantes retornados pensionistas, honestos e honrados, obrigados polas circunstancias a emigrar cando éramos mozas e mozos, perante moitos anos de duro e difícil traballo na diáspora, xerando unha inmensa riqueza para as arcas do Estado español coas nosas divisas. E agora, xa de volta no noso país e xa xubilados, os cartos das nosas pensións que chegan puntualmente todos os meses, seguimos a xerar riqueza en divisas e dá a sensación de que son tan odres que non se dan parte. Así nos pagan o noso esforzo. E o que é peor, a Facenda española nos discrimina dobremente. Verán, título 11, xestión de impostos, artigo 96/2006, modificado polo Partido Socialista Obrero Español no seu momento, a lei cambia, modifica a lei a lei 35/2008 e que diz así: os pensionistas españois que teñan un só pagador e cobren menos de 22.000 euros anuais están exentos de presentar a declaración da renda e non cotizan. Mentras o límite descende tamén para os emigrantes retornados, as pensionistas e os pensionistas que cobren máis de 11.200 euros anuais, que teñen 2 ou máis pagadores, teñen obriga de presentar a declaración da renda e cotizar. Nós non aceptamos esa dobre vara de medir e seguiremos loitando para que se modifique esta injusta lei. E isto é posible. Isto foi unha decisión política. Vostede antes, señor presidente, falaba de que os afectados e afectados estábamos aquí hoxe, non viñamos a falar de política. Pois nós temos que falar de política. Non nos queda outra, porque isto, como estou a decir, foi e é unha decisión política que se tomou no seu momento e que nós solicitamos de que neste momento ten o poder de facelo, que non é outro do Partido Popular, que ten a maioría absoluta no Parlamento Español, no Parlamento Galego, e nas deputacións e na gran maioría de concellos de toda España, e que sostén o goberno do Estado tome a decisión política correcta de cambiar para conseguir a igualdade para todos e para todas os cidadáns e así poder facer justiza. O noso desacordo, a angustia que estamos a sufrir os cidadáns afectados en todo o país e no Estado español polo plan de saqueo ideado polo ministro de Facenda, son cómplices necesarios o señor Núñez Feijóo, que non fai absolutamente nada para defender os intereses dos galegos e as galegas, nin siquiera das persoas que lle deu o voto, que é de supor que non lle darían ese voto para que votaran abaixo coa súa maioría absoluta a proposición de lei para modificada a 35/2008 presentada polo Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galicia. E o día 17 de decembro concretamente, nin para que o ministro do seu propio partido nos estea a estafar, nin para que o goberno do Estado español, o seu presidente ao fronte, o señor Mariano Rajoy, tamén do seu partido político, nos votara abaixo coa súa maioría absoluta no Parlamento español a proposta de apoio aos emigrantes retornados, aprobada previamente no Parlamento galego por unanimidade. E chove sobre o mollado, 31 votos a favor, 40 votos en contra. Esta foi a votación no Parlamento galego de 17 de decembro deste ano. Cos 40 nós do Partido Popular acaba de abandonar a súa sorte aos colectivos de migrantes retornados, impedindo que prosperase a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego que reclamaba a modificación da lei tributaria do IRPF 35/2008, que sería parte importante da solución do problema de milleiros de persoas que sufrimos o espolio de Facenda. Este efecto elimina toda a esperanza dun acordo para lograr que se mude unha lei tan injusta como arbitraria. Son 40 non,
E son 40 non que deixan claro quen está e quen non está con nós. Entre 40 nós e 30 sís hai unha fina liña, 10 votos, que os emigrantes retornados pensionistas, con dignidade, determinación e loita, intentaremos superar para facer justicia. Galiza é un país de emigrantes, ignorar as reivindicacións dos retornados supón vivir de costas a realidade galega, e tamén supón a súa idiosincrasia e a súa historia. Agradecemos públicamente os 31 sí ao grupo do Bloque Nacionalista Galego pola presentación de iniciativa da modificación da lei e aos grupos de AGE e Partido Socialista Obrero Español polo seu apoio contra o roubo planificado de rendas do noso traballo na emigración por parte da Agencia Tributaria Española. Esa remato. E remato dicindolles que nos dramas que se agochan sempre tras as estadísticas da pobreza, do desemprego, da xente que pasa fame ou frío, na terrible situación que padecen as vítimas do xenocidio hipotecario dos desafiuzados, ou os que viron saqueados os seus aforros polos amos das finanzas, os estafados polos preferentes, os aquí, con nós, na raiva e na indignación dos traballadores emigrantes retornados pensionistas, expoliados polo ministro de Facenda do Goberno español, do Partido Popular, injustamente e con abuso de poder. Todos estes colectivos e toda esta xente do común estamos fartos de saqueos permanentes contra a maioría para seguir a cebar unha minoría rica e poderosa, mentres co poco nos empobrecemos cada día máis e máis. Para tratar esta brutal agresión da Agencia Tributaria de España aos emigrantes retornados que percibimos pensión de países estranxeiros e polo que solicitamos de todos os grupos políticos presentes neste pleno da Diputación o seu apoio ás nosas xustas reivindicacións que non son máis que a igualdade de dereitos para todos os pensionistas, a revocación dos expedientes iniciados e a devolución do pagado, e a anulación dos expedientes sancionadores, e a modificación da lei para garantir a igualdade. Gostaríame moito de felicitarles a todas e a todos vostedes, e a vostedes, señor presidente, o ano novo, pero non podo. Faltaría que o respeto a milleiros de galegos e galegas que sufren o ano novo 2014 que se albisca non será un ano feliz. Estes días nos xornais aparecía unha noticia na que o ministro de Facenda, o señor Cristóbal Montoro, ameaza con volver a enviar 30.000, digo ben, 30.000 novas cartas sanción a primeiros de ano para 30.000 familias, traballadores galegos e galegas emigrantes retornados pensionistas. Nos